Acompañada do alcalde Fran Calo, a titular de Medio Ambiente, visitou esta mañá o núcleo de Ribadomar. Alí mantivo un encontro cos propios veciños desta aldea, a quen lles explicou as características do proxecto do futuro Camiño do Litoral de Galicia, unha ruta que vertebrará de norte a sur a costa galega, cun trazado de máis de 1.300 kilómetros que se poderá percorrer tanto a pé como en bicicleta. A proposta, cun investimento total de 1,1 millón de euros, prevé o acondicionamento de numerosos viais naqueles concellos polos que discorrerá esta ruta. Un dos primeiros tramos a acondicionar será precisamente o que unos núcleos de Ribadomar e Seilán, o seu paso por Outes. E hoxe queremos anunciar que en vindeiros días xa comenzarán as obras de acondicionamento nese 10% de o que vai a ser o camiño litoral, no cal o obxectivo é sempre que prime a seguridade e independentemente de que fomos cosendo todos os camiños, sabemos que hai zonas que podemos recuperar e que antaño tiñan pois o seu uso, pero co paso do tempo foron o perdendo e agora mismo pois son precisas para que o camiño teña continuidade. Un total de 1.300 kilómetros, un total de 52 etapas, das cales a inmensa maioría se van a executar na provincia de A Coruña e concretamente pois comenzaremos aquí en Outes recuperando pois 500 metros de un camiño público que vai favorecer que o viandante ou aquel que veña en bicicleta non teña que ir pola estrada, senón que poida ir por un camiño máis seguro. O rexedor outense destacou esta actuación, cun orzamento de preto dos 10.000 euros, que contribuirá a poñer en valor aínda máis o municipio. No Concello de Outes estamos super contentos porque Outes entre a participar dentro deste camiño litoral na etapa 32, bueno, precisamente tamén con casi 32 kilómetros que discurrirán polo noso Concello. Que vimos dicindo, non? Por activa e por pasiva, a importancia dos concellos rurais que estén presentes en todos os proxectos que se levan a cabo na nosa comunidade, non? Axudan moitísimo a dinamizar as zonas, a darnos a coñecer e, por suposto, é un escaparate para nós. Unha vez completada a actuación, a Xunta ten previsto instalar tamén unha sinalización especial deseñada para poder identificar de forma clara e homoxénea as distintas etapas do camiño do litoral, así como unha aplicación móvil específica que incluirá todas as etapas do itinerario. Información sobre os elementos relevantes recollidos no catálogo de bens de valor cultural do litoral e outros datos de interese sobre o patrimonio natural característico da zona.